Partido Popular impide que haxa un goberno alternativo. Un goberno alternativo é estable, que existe ahora mesmo, que tería mesmo maioría absoluta, e son coñecedores desta situación que fai o Partido Popular, o partido por todos os xeitos que isto se consume, e darlle neste caso un balón de oxígeno máis a mesma persoa que le situaron aí. Faime graza eso de que tema que volva a Feijóo. En fin, non sei, se se temen tanto, por que se queren tanto, non? Está claro es que va a contar con más de 60 millones, porque él dice que lo va a sacar por una forma u otra. Eso sí que es un balón de oxígeno, ¿no? que va a tener. Bueno, él di moitas cousas, despois veremos o que é, non? A persoa que está na oposición é ni máis ni menos dicirlle que abandone a política e que deixe de facer oposición. Despois continuouse na campaña política cando tamén son levados xulgados, en un caso que, por suposto, non recibí ningún tipo de sanción, todo o contrario. Foi o exercicio da miña liberdade, porque os xulgados deixaron claro que se había levado a práctica. Despois diso, que decir de cando decidín axudar a darlle gobernabilidade a esta cidade e a resposta do Partido Popular, con Feijóo tamén incluído, foi o de pedirme que me fora da vida política, tanto no Concello como na Deputación, e, por lo tanto, deixar de representar os ourensáns e ourensanas que me votaron.